antes de nada, de parte del alcalde, pedir disculpas porque tenía un acto hoxe y no puede estar aquí con nos. Y no sé un lugar, pues estoy yo, que soy un poquito más bajo, más pequeño, más recordete, y soy el teniente alcalde. Vamos a hacer por primera vez en Chapela o encendido do, bueno, o alumeado xa está posto na avenida, pero vamos a encender por primeira vez o árbol aquí todos xuntos en Chapela e agradecer a presenza aquí de todos, dos avós, dos pais, de todos os cativos. E eu quería preguntarlle aos pequenos por que encendemos as luces. Porque é Navidad. Pero cando é a festa do Carmen tamén encendemos luces. Cando hai festa, encendemos luces, evidentemente. E estas luces que encendemos hoxe son unhas luces moi especiais. E son tan especiais porque nesta época do ano os maiores e os máis cativos parece que nos facemos un poquinho mellores todos. Non sei se porque veñen os reis ou o Papa Noel, pero nesta época nos facemos un poquinho mellores. E é cando lle desexamos a todos os que están ao noso lado que os reis lle traian moitas cousas, que a nosos avós lle traian moitas cousas e moita saúde. E xa que estamos en Chapela e esta é a parroquia máis grande de Redondela, pois vamos a pedir uns desexos desde o concello para todos os chapeleiros, para todos os veretes. E eu pediría dúas cousas. Para que Chapela sexa máis grande e esta sexa unha auténtica Navidade, os máis grandes, os maiores, pedirlles que se queremos que Chapela sexa máis grande, fagamos consumo no comercio local, aquí en Redondela. Antes de ir aos centros comerciais, recorramos por aquí os nosos locais e o faremos máis grandes. E os pequeniños, ahora nas Navidades, vamos a facer unha cousa para a xente e para os nenos que non teñen as cousiñas que tedes vos, os que pasan necesidades. E polo conto, así rapidinho, aquí na Alameda e abaixo no Centro de Saúde, a partir do martes, vamos a poñer uns contenedores para que todas as botellas e frascos de vidro que botemos ahora por Nadal nese contenedor, e co vidrio vai a dar un diñeiro para a xente que ten necesidades. Así que ya recordades aos vosos pais na casa, todas esas botellas de champán e de licores e todo eso, os traedes a esos contenedores porque vais a convertir en diñeiro para a xente necesitada. Vale, vádelo a facer, sí ou no? Sí. Bueno, pois eu simplemente, unha vez máis, darvos as gracias por estar aquí neste acto que non contaba que houvese tanta xente, parece que hai máis que en Redondela incluso, desexarvos a todos un bo Nadal, que se xades vos, e ahora vos vou a deixar con algo moi grande que tamén temos en Chapela. Na Escuela de Música de Chapela hai unha banda de música e ahora que hai unha parte da banda de música, un ensemble da banda de música que nos vai a tocar unhas pezas, unhas panxoliñas, e os vamos a aplaudir moi forte e despois vamos a facer o encendido, vale? Gracias a todos. Mira, vou dicir unha cousa primeiro.
que podéis sacar fotos sentados en el trineo, todas esas navidades. Vais a estar en el trineo ahí todas esas navidades, no hace falta que vayáis hoy todos corriendo, ¿vale? Vais a estar ahí todas esas navidades. Y vos pedir un favor. A ver si no me deixades quedar mal, porque eu pedín que se puxeran estas plantas por aquí e dixeronme, non as coñades que as van roubar. Eu dixen, no, en Chapela no. Se foran outro sitio, sí, pero en Chapela no. Entón, vigilar e botar un ollo, vale, para que nadie nos leva as plantas, que quedan moi bonitas aí, a ver se non as leva. Bueno, rapaces, saludastes a Coca ou no? Sí! Sí, demos caramelos a todos. No, pues mandámosla a trabajar otra vez a dar caramelos, ¿eh? ¡Ya! Bueno, ¿queréis que neve hoy en Chapela o no va a nevar? Sí, sí, seguro que va a nevar en Chapela. ¡Sí! Vale, pues para nevar en Chapela, téñense que encender primero ese árbol. ¿E tendesme que ayudar? ¿Vales me ayudar a que se encenda el árbol? ¡Sí! ¿Sabéis contar a de una, a de dos y a de tres? Pero ten que ser muy fuerte, ¿vale? Vamos. A de una.